Ola, hoxe vamos a facer este puzzle manipulativo de números, igual a, bueno, similar a este que se ve aquí na web de Etsy. Vamos a facer dos números do 1 ao 9 bueno, vamos a facelo, diseñalo en Inkscape e logo preparar para gravar en láser, no láser de polos creativos ou en outro láser calquera. Vedes que simplemente serían os números, aquí salen grabados, pero para facelo máis rápido vamos a facelo solo en contorno simplemente pois eso, un puzzle con esas medidas. Para facer o puzzle podríamos sabelo dibuixado, pero imos a facelo a partir desta página web que xa vimos en outros vídeos, que é a de puzzle.telegnom.org. Esta web devolveche un vector de un puzzle, pode ser de moitas pezas ou pode ser como a hoxe que vai ser só de dúas pezas. Primeiro colocamos o tamaño, que será de 76 milímetros por 38 milímetros. Logo arriba colocamos o número de pezas, que simplemente serán dúas columnas e unha fila. Entón xa nos devolve o vector. Aquí podemos aumentar ou disminuir o tamaño do enganche, do joint, tamén podemos modificar aquí o ángulo, pero bueno, facemos así un pouco grande. E cando temos o noso gusto, simplemente vamos a descargar o SVG, o arquivo vectorial, e vamos a abrilo en Inkscape. Abrímolo en Inkscape. Vamos a donde se descargou, no meu caso aquí en descargas, chamase Jigsaw, e aparecenos aquí. Vamos a verlo así con esa página pequena, vamos a facer un espacio de traballo en A3, e agora podemos movelo hacia abaixo. Vamos a intentar traballar o menos posible, entonces o que vamos a facer vai ser clonar. Bueno, primeiro vamos a preparar unha e o resto das fichas pois clonarémola a partir desa. Primeiro vamos a facer o círculo. O círculo será de diámetro 10, o sea, de radio 5. Vamos a facelo grande para que se vexa ben. Centrámolo. Aquí aplicamos o magnetismo para que nos axude a centrar as cousas. E aquí poñemos o texto nun tipo de letra, bueno, usei esa Britannic Bold, pero un tipo de letra que sea ben lexible para que os nenos sexan capaces de distinguilo ben. E vou baixar un pouco o borde. E xa teríamos pois a primeira peza, a do 1. Aquí para facer as outras simplemente vamos a primeiro vou a alinear todas as pezas para poder deixalas rectas, alinear horizontal. E unha vez o temos xa listo, o que vamos a facer para forrar o traballo é clonalo. Vamos a señalar toda esa construción, damos a clonar, crear clones en mosaico e vamos a salir a nosa página de clonación, serían 3 filas por 3 columnas e crear. Entón, así xa nos aforra un montón de traballo. Simplemente agora este que nos sale duplicado eliminámoslo e imos modificando un a un. Primeiro modificaremos, bueno, primeiro temos que, como son clones, non nos deixaría editalos, entón vamos outra vez a clones e desconectar clones uns de outros. Entón, así sí que xa nos deixa modificarlos, porque senón estaría relacionado só o primeiro. Simplemente vamos a poñer os números
e listo. Vamos a cambialos. Ben, unha vez temos os números cambiados, o que temos que facer é a composición dos círculos. Vamos a primeiro desagrupar para poder traballar individualmente cas formas e duplicamos ese círculo, centrámolos e imos compoñendo todas as pezas sucesivamente. Eses son 2, os restos son 3, e así, pois, vamos creando xa a nosa composición, sempre intentando aproveitar o que xa temos feito, duplicando, sempre desagrupando as formas para poder traballar individualmente. E así, pois, con todas as formas. Xa vedes que é moi sinxelo. A partir de agora vou acelerar o vídeo para que non se faiga tan aburrido. Ben, xa os temos todos máis ou menos ben colocados, e agora o único que nos quedaría sería vou facer unha caixa para conter todo iso, e para as caixas pois vou á web que xa coñecíamos de outras prácticas, que é boxes.pi. O tipo de caixa que imos facer aquí de boxes.pi sería unha A-box, unha caixa normal, e as medidas van ser un pouco maiores que a medida da tesela do puzzle montado, que serían son o puzzle de 76, pois poñemos 79, de fondo pois eran 38, poñemos 43, e de altura serían 9 por 3, que é o grosor da madeira, 9 pezas por 3 milímetros, pois serían 27, e poñemos un pouco máis, vamos a poñerlle, por exemplo, 30 milímetros. Marcamos que esas medidas son medidas interiores, o sea, destildamos o de outside. Os 30 milímetros igual son algo xustos, aunque no vídeo puxen 30, igual é ideal poñer un pouco máis. O máis importante é o grosor da madeira, que este caso é de 3 milímetros, para que nos funcionen as xuntas. E no estilo de tapa usamos o estilo flat, que son dúas tablas
unha encima, o sea, dúas pegadas que o que fan é encaixar perfectamente no deseño da caixa. Damos a generar para ver o deseño e sálenos, pois eso, unha caixa con unha tapa, algo moi sinxelo e que nos debería dar as medidas. Eso teremos que quitalo. Unha vez que nos guste, damos a descargar e podemos abrilo xa na composición, na mesma composición que tiñamos de Inkscape. Vamos a Inkscape, importamos o arquivo que acabamos de descargar, estará en descargas, e xa está. Movemos. Aquí sabedes que é moi importante non escalar, porque se escalamos xa non nos coincidirían as xuntas nin os tamaños das unións, e non encaixaría a caixa. Vai a obviedade, non encaixa a caixa. Eso eliminámoslo porque non nos simplemente son temas indicativos. E vamos a colocar todo pois da forma que aproveitemos mellor o A3 que tiñamos de madeira. Eso presentámoslo aí abaixo. Este tamén. E imos colocando para optimizar o corte, estropear a menor cantidad de madeira posible. Este vou no rotar e poñelo aí abaixo. E este, pois, por aquí. Vamos a eliminar esas inscripcións que xa sabemos o que son, simplemente son informativas, que eso genera o boxes.py. E vou completalo, o sea, vou personalizalo co logo de Polos Creativos, que xa teño por aquí. Vou meter na tapa e máis nun das portadas da caixa, vale, digamos. Eso xa o tiña aí vectorizado. E vou a poñelo neses lugares que tiña pensado. Un aí, na tapa. Centrarémolo para que quede elegante. Aquí en... Bueno, primeiro vamos a copiar este aquí na outra peza. Sabedes que no Mr. Bean as cousas que están recheas serán gravados. Por exemplo, este Polos Creativos son letras que están recheas, entón o láser gravaráas. Vou centrar, señalo alinear e distribuir, señalo este tamén, primeiro grupo. Vou poñer todo do mesmo color, porque Boxes.py polo general os furados pequenos pintaos en azul. Eu, como o negro vou no usar no láser para corte, vou poñer todo en negro. Tamén esas formas pequenas tamén as vou poñer en negro. Simplemente señalo esas formas, e para que se me poñan as formas pequenas en negro, pois nada, pinto, elixo o color de trazo en negro e xa está. Este sería xa o arquivo completo para meter no láser, tendo en conta eso, que as líneas en color negro serían cortes, as liñas en color vermello serían un corte a menos potencia, pero que mo grave. Simplemente quero que se haga un grabado, non o fago recheo para que me leve menos tempo facer ese traballo. E as dúas letras de polos pois van recheas, entón o que fai o láser será gravalas.
vou cerciorarme de que estas liñas exteriores sean negras, vou señalizar todas as liñas do puzzle e vou nas comprobar que sexan de color negro para que non teña problemas no corte. E iso, cando pase ao láser, os parámetros do negro serán parámetros de corte en madeira de 3 milímetros e os parámetros vermellos serán parámetros de corte pero menos potentes para que simplemente me marque o contorno, e os parámetros de recheo pois serán os parámetros de grabado para a madeira que lle meta, o sea, contrachapado de 3 milímetros. Isto é todo. Aquí vemos un pouco como se fai e deixo-vos hasta o próximo vídeo ou hasta a próxima práctica. Un saúdo e moitas gracias pola vosa atención. Espero que vos sirva de axuda.